Comenzo os días grandes das festas de Burela. Este 2023 que é maravilloso en esta segunda xornada de karaoke. Ontes foron os infantís e xuvenís e hoxe van ser os adultos, con moitos nervios, moita tensión. Estuveron aquí no ensaio dando o todo, así que vades a ver unha noite máxica e chea de música. E pido un aplauso para todo o mundo aquí reunido, por favor, porque o merecedes despois de estar facendo cola e cola aí, eh? Dar un aplauso moi grande tamén á comisión de festas que levan unhos meses traballando para que todo esto poida ser posible. Por un aplauso suposto, moi grande que non para é eles. fácil. Claro que sí. Pois bueno, se estades preparados para arrancar a noite, non vos queremos facer moito esperar porque han ser 20, 20, 20. 20? 20 participantes. Mi madre. Exactamente. Cada ano un pouquiño máis. Un pouquiño máis. Vamos a presentarvos ao xurado. Exactamente. Teremos como xurado dúas personas miembros da comisión de festas, Toñi e Vanessa, e teremos tamén Da parte da Escuela de Música de Burela temos a Chus González, profesora de canto, e Iria do Cabo, profesora de guitarra. Eles Un van a aplauso ser. para un eles fuerte moi aplauso. grande. Así que arrinca a noite musical. Empezamos, Dios, que ganas. Empezamos a lo grande, ademais. A lo grande, ademais. Mira pa aí. Cheo hasta as bandeiras, creo, porque non vexo coas luces. Creo que hai xente hasta na segunda planta, non? Sí. Xente no chan por aló. Hai bueno, xente madre mía. por todos Ei! lados. E iso que este ano hai moita xente que o vai a poder a ver desde a casa. Por suposto. Unha novedade máis que temos este ano. Hoxe vai ser en directo, en streaming, ademais na plataforma poderelo despois descargar. Correcto. Acórdaste do nome? No. Bacadabra ou algo así. Perdonádeme porque non o sei moi ben. Eu non o sei. Pero coñecémolos a todos os productores musicales e, bueno, de sonido e de vídeo e vai ser así en streaming, así que despois estará o enlace por aí polas redes para poderlo ver. Pois nada, que? Dámoslle caña? Sin máis rollos. Queredes xa? Sí, veña. Pois vamos a recibir a primeira participante. O seu nombre é Lali Fernández Ruiz. Exactamente. Vai cantar, a ver se o digo ben en inglés. A ver, tú Podo e máis o atreverme. teu inglés. Her boots are made for walking, de Nancy Sinatra. Por favor, fuerte aplauso para Lali Fernández Ruiz. Para ti, Lali, o escenario é teu, o micro e toda esta xente con este gran aplauso que che van dar. Moitas gracias. Paramos un Please, momento. stop. Paramos esto todo At the moment. e volvemos a empezar. Asegurámonos Cousas do de que o directo. micro ahora se oe. Oise, oise, oise. Oese. Ahora sí. Que sepades que isto é un desconto mínimo dun 30%, eh? Polo Estes menos, fallos non eh? se poden ter. Mini super e super. A ver que pasa. Bueno, ahora sí que vos Arrancamos. deixamos con Lali. Veña. Volvo a empezar. You keep saying you've got something for me, something you can call bad confess. You've been messing where you shouldn't have been messing, and then someone else is getting all your best. These boots are made for walking, and that's just what they do. One of these days, these boots are going to walk all over you. You keep lying when you ought to be truthing. And you keep losing when you ought to not bet. You keep saying when you ought to be changing. Now what's right's right, but you ain't been right yet. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. You keep playing where you shouldn't be playing, and you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he know you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. Are you ready, boots? Start walking! Gracias. Moi ben, Lali, moi ben. Guau. Comezamos unha noite Comezamos co nivel así. fuerte, fuerte. Como sempre, eh? Madre mía. Moita suerte, chicas do xurado. Ai, Sí. hoxe decirche que o xurado son todas mulleres. Sí, que sí, raro. sí, que raro, Que verdad? raro, non? Porque as mulleres, a ver, tedes bon gusto musical, home, sabedes elexir ben, seguro. Bueno, pois nada, segura participante, así, vamos ir dando caña. Temos que ir rapidiño, nos dixeron, porque Sí. si non, seguramente Dixeron que enlazamos o día de hoxe co de mañá. Co de mañá, non se E vos non se enrolledes pode. moito, que vos gusta moito liar a parda aí arriba, cuidadiño, eh. Hai que ser buenos. Sí. A seguinte participante chámase Laura Míguez e vainos a interpretar La Bikina de Luis Miguel. Por favor, forte aplauso para Laura. Xa Laura unha veterana aquí no karaoke. Pero a min sorprendeume que a canción que vai a cantar, eu pensei que iba a cantar outra canción. La Bikina cambiou de rango No, vocal, no. de todo, verdad? Perfecto. Forte aplauso o escenario para ti, Laura. Moita sorte. Gracias. Bravísimo, Laura, noraboa. Que chulada de canción, como me gustou. Pois sí, a verdad, movidita pa poder bailar, movidita, divertida, super ben entonada. Con Non ese se lle pode gusto que pedir ten máis. ela cantando, a verdad que é increíble, é increíble. Seguimos, a seguinte participante chámase Sabela Fernández. E vai cantar unha canción da Quinta Estación, El sol no regresa, por favor, Un forte aplauso para Sabela. Que non vexo nada. Sabela, por aí ven. Pois aí vos deixamos con Sabela Fernández. Forte aplauso, que se veña arriba, veña. Como puxo todo outra vez. Como lle gustou o escenario ao super pequeno tamén, eh? Sí, encántalle estar aí no medio. Encántalle o escenario. Vete pa aquí, home. A ver. <laughs> Hola a todos. <laughs> Moi ben, Gracias. Sabela. Xa se foron os nervios. Os nervios xa se foron, enhoraboa. Estaba nerviosísima, díxenlle, non te preocupes, que o público de Burela é estupendo. Vante aplaudir, van cantar contigo. Sin duda ningunha. E así foi. Cachín diez, que guai. Pois seguimos cas participantes. A seguinte participante é a Puchina. Así, a Puchi. E vai cantar unha canción de María Jiménez con dos camas vacías. É Todo Joaquín escenario pa Sabina, ti. é É Joaquín Sabina. Sabina, é Joaquín Ai, non Sabina. sabía que versión vou era. facer das dúas, xa Non verás. pasa Vai nada. facer dos en uno. Guau, a Puchina. Un aplauso para a Puchina. Por favor, claro que sí. Veña a pasar boas Ai, festas, Puchi. a divertirse e a animar. Que desta vida llevarás panza llena e nada máis, eh? Vaime salir mal, xa veredes. Non digas eso. Bueno, pasástedelo ben? Sí. Pois é do que se trata. Veña, felices festas. Chao, Puchi, encantado A verdad, como sempre. Da igual, deixánoslo na mau. Dai pa aquí. As artistas non se teñen que preocupar do micro. A verdad é que corréuseme o rímel, dice, como na canción, non? Tú méteste no papel total, total. Qué bueno. É pa comérsela a besos, de verdad. Artista hasta la médula, por suposto. A verdad é que esta xente que ano tras ano tras ano participa neste karaoke fai que seña posible que este karaoke salga adiante e que cada vez teña máis participación e con máis nivel. A verdad é o mellor de todo, de O mellor todo. que podemos ter, ademais que con ese desparpaxo, sin medo, sin vergonza, Como a esta ti. é a parte da animación que teñen que facer aquí no escenario. E invito a todos a que perdedes o medo e a vergonza, como a min que non a coñezo. <laughs> Ti, o que tes de vergonza. Cala a boca. Veña, vamos a seguir. Seguimos, seguimos. A ver. A seguinte participante chámase Adela Díaz. E vai cantar Tempestades de Sal, de Sés. Así que un forte aplauso para Adela. Hola Adela, moi boas. Claro, moi ben, como as artistas. O pé de micro non me fai falta, hombre. Claro que non. Forte aplauso para Adela, por favor. Veña. Gracias. Gracias. Moi ben, Adela. Moi ben. Como me gusta Sí. que a xente neste karaoke cante en galego. todos os idiomas que Claro se que sí. poida. Éche boa verdad. Pero foi moi fermoso, no? Empezou así moi íntimo, moi bonito, logo nos deu marcha e defendendo a nosa lingua, por suposto. Animamos a que canten todos en galego tamén, eh? Así que Seguimos. O número 6, xa vamos polo sexto, vale? Sí, señor. O seu nome é Daniel Méndez. Ajá. Dos primeiros homes que escoito no karaoke. Aí está, sí. E vainos a interpretar América de Nino Bravo. Forte aplauso. Un Moi aplauso ben. para Daniel. Gracias. A ti, Dani. Hola. Donde brilla el tibio sol con un nuevo fulgor, dorando las arenas, donde el aire es limpio aún bajo la suave luz de las estrellas, donde el fuego se hace amor, el río es hablador y el monte selva. Hoy encontré un lugar para los dos en esa nueva tierra. América, es América. Todo un inmenso jardín, eso es América. Cuando Dios hizo el Edén, pensó en América. Cada nuevo atardecer, el cielo empieza a arder y escucha el viento que me trae con su canción una queja de amor, como un lamento. El perfume de una flor, el ritmo de un tambor en las praderas, danzas de guerra y paz de un pueblo que aún no ha roto sus cadenas. América, es América. Todo un inmenso jardín, eso es América. Cuando Dios hizo el Edén, pensó en América. América, es América. Todo un inmenso jardín, eso es América. Cuando Dios hizo el Edén, pensó en América. Gracias. Moi ben, Dani, moitas Moi ben, gracias. Dani. Moitas gracias. Ese público maravilloso que te estuvo axudando aí en América. Encantado. Espero que algún home máis se atreva a vir, porque onte no karaoke infantil E xuvenil, todo nenas. E xuvenil, todo pícaras. Todo mulleres, todo mulleres. Ahora, hasta ahora, de momento é o único home. Sí, pero mira, mira, mira o Espero que ven que veñan máis, eh? Mira o que ven aí. Veñen todos aí ahora a tropa. Pois o siguiente participante é Luis Lozano, que vai cantar A tu salud. Un aplauso para Luis. De nuestro conocido Vicente Fernández. Luis, que ven e fai quilómetros e quilómetros pa chegar hasta aquí, hasta Burela, todos os anos. De onde viñas? Que non me acordo, Luis. Da Terra Chá, exactamente. E cantos anos levas vindo ao karaoke de Burela? 4 ou 5, creo xa, non? Ou algún máis, me parece. Algún máis. Ou algún máis, sí. Pois así te recibimos cada vez que ves aquí. Un forte aplauso Nós para Luis. encantados. ¡Bravo! ¡Ole, Luis! Vaya pedazo ranchera se marcou usted nomás, mame, jefe. Moitas gracias, Luis. ou como queiras. Perfecto. Que xa o apuntemos É que po ano querías siguiente, nos decir está algo, Luis. dicindo. Querías decir algo. Estás a tempo de decilo. Dame este permiso para que digas eso que querías decir. Venga, anímate, que sei que o levas moi adentro. A ver se non me traiciono. Tranquilo. Eu co permiso de todo o público, Pois quixera dedicar así a capela un trozo dunha canción que, bueno, que chega moi adentro, que vai dedicada a unha persona. Co permiso de todo o público, un trozo dunha canción. Aí os tes, déixanche, dalle. Dalle, dedícalle canción a teu amigo, veña. Poema de Rosalía de Castro, pois, mas, a ver. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañales, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Forte ese aplauso, Luis, viches. Bravísimo, Luis. Ademais, para él con un significado moi especial. Sabemos que é algo moi especial, díxomo antes, por favor, quero facer esto, dígolle. Cando teñas o micro, tes aí un minutiño ou dous, pregúntalle ao público, xa verás como Burela vense arriba contigo. E así foi, moitas gracias a todos, moitas gracias. Pois seguimos. O seguinte participante chámase Paco Salgueiro. Quen é? Quen é? Non coñezo Eu non a Paco o coñezo non sei de nada, quen é. de nada, de nada. Non me sona a mí, Paquiño, non. Creo non. que é o primer ano que participa no Será por karaoke. estos vídeos que fai de Burela, No, no. do Faro, do Torques, da Sí, historia. Dedícase a facer vídeos, pero no karaoke non participou nunca. Nunca, nunca. Nunca, nunca. Paco, moi boas noites. Que tal, compañeiros? Pois perfectamente. Vaya parexa de presentadores, eh. Vanos E vaya comisión que leva traballado varios anos na confección destas festas. Para eles, o meu reconocimiento, os meus parabéns. Un aplauso. E antes que nada, a canción que vou cantar voulla dedicar ao meu neto que ten 5 anos e medio, que se chama Lucas e está por alí. Lucas, Perfecto, para ti. pois la quiero a morir, Un aplauso Paco Salgueiro. para Paco Salgueiro. Yo que hasta ayer solo fui un holgazán, hoy soy solo el guardián de sus sueños de amor, la quiero a morir. Podéis destrozar todo aquello que veis, porque ella de un soplo lo vuelve a crear como si nada, la quiero a morir. Ella borra las horas de cada reloj, me enseña a pintar transparente el dolor con su sonrisa. Y levanta una torre desde el cielo hasta aquí y me cose unas alas y me ayuda a subir a toda prisa, la quiero a morir. Conoce bien cada guerra, cada herida, cada sed, conoce bien cada guerra de la vida y del amor también. Me dibuja un paisaje, me lo hace vivir, en un bosque de lápiz se apodera de mí, la quiero a morir. Y me atrapa en un lazo que no aprieta jamás, como un hilo de seda que no puedo soltar, no quiero soltar, no quiero soltar, la quiero a morir. Cuando trepo a sus ojos me enfrento al mar, dos espejos de agua encerrada en cristal, la quiero a morir. Solo puedo sentarme, solo puedo charlar, solo puedo enredarme, solo puedo aceptar, ser solo suyo, la quiero a morir. Conoce bien cada guerra, cada herida, cada sed, conoce bien cada guerra de la vida y del amor también. Y Y yo que hasta ayer solo fui un holgazán, hoy soy solo el guardián de sus sueños de amor, la quiero a morir. Podéis destrozar todo aquello que veis, porque ella de un soplo lo vuelve a crear como si nada, la quiero a morir. Gracias e felices festas. Moi ben, Paco. Muy bien. Grande, Paco, grande. Pa o ano que vén máis. Máis e mejor. Ademais, Sempre pedindo máis. Que ben que faiga esa aportación ao pobo con esos reportaxes que fai, traendo sempre trociños de historia de Burela. A verdad que é gratificante para toda a nosa cultura e nosa historia do pobo. Por suposto. Seguimos con outro home. Outro Estáme máis, ves? sorprendendo Tanto que te esto dos queixabas, homes, eh? A pois verdad. aí tes, todos xuntos. O seu nombre, Enrique Ladra, e vainos a interpretar unha canción de Antonio Molina que se chama Adiós España. Un aplauso para Un aplauso para él. Ay, Enrique, todo para ti. A ver como sale. Tengo una copla morena hecha de brisa y de sol, cruzando la más serena, con ella te digo adiós. Adiós, mi España preciosa, la tierra donde nací. Bonita, alegre y graciosa, como una rosa de abril. Ay, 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 voy a morirme de pena viviendo tan lejos de ti. Cruzando la más serena, con ella te digo adiós. Qué lejos te vas quedando, España de mi querer. Y a Dios le digo llorando que pronto te vuelva a ver. Como una rosa encendida perfuma mi corazón. Adiós, mi España querida, pa' ti canto mi canción. Y al darte mi despedida, un beso y es oración. España, tierra querida, pa' siempre adiós. Bravo! Moi ben, moi ben. Que pasa, Enrique? Estabas nervioso, eh? Que va, hombre, que va? Nervios nada. Pois é igual, aquí é o que pasa, o que fai falta é vir, e xa está, así perdes os nervios. Facía, uf, que nervios, É que Dios. ti non sabes o difícil que é estar neste escenario, enriba deste escenario. É moi difícil. Ver todo Mira, cheo. Cantos todo... habrá? 1000 personas aquí, calculo eu. A ver, vamos a contar. Por onde empezas ti? É igual, ti por 1000 alí personas. ou por alí? Así a grosso modo, a ollo de bon cubeiro. Sabes? Máis ou menos, máis ou Teño menos. bon ollo, eu. Pola tele, quen nos estará vendo pola tele? Hola. Pois vamos Hola. a saludar a toda esa xente que nos está viendo en streaming, Streaming, streaming. E un saludo para todos e nada, aquí estamos no Karaoke 2023. Forte aplauso, hombre. Pedazo de karaoke, eh? O mellor do mundo mundial, como dices tú. Aprendiche, aprendiche. Home, que non te quero escoitar máis. Aprendiche. Onte digo, o mellor de Galicia. Dice, que? O mellor de España Pa cago en diez. O mellor do mundo, O mellor hombre. do mundo mundial. Con diferencia. Por suposto. Ai. Seguimos, o seguinte participante é outro home, É outro home. sorprendentemente. Rogelio Callón. El sitio de mi recreo de Antonio Vega. Un aplauso para él. Moi forte. Aquí tamén un mítico, un mítico do karaoke. A xente ten pouca gana de festa. Sí. Non vos oixo aplaudir eu, non Eu vos creo, escoito, non todo vos o mundo oigo. veu sin cenar e non ten gana de festa. A próxima vez daremos un bocata pa que aplaudades máis ou Cando algo. entren, ca entrada, un Como no bocata. programa de Gayoso que che deron bocata, tía. Un aplauso Forte para aplauso Rogelio. para Rogelio. Donde nos llevó la imaginación, donde con los ojos cerrados se divisan infinitos campos, donde se creó la primera luz, germinó la semilla del cielo azul. Volveré a ese lugar donde nací. De sol, espiga y deseo, son mis manos en mi pelo, de nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Viento que en su murmullo parece hablar, mueve el mundo y con gracia le ves bailar, y con él el escenario de mi hogar. Mar bandeja de plata, mar infernal, es un temperamento natural. Poco nada cuesta ser uno más. De sol, espiga y deseo, son mis manos en mi pelo, de nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Silencio, brisa y cordura, dan aliento a mi locura. Hay nieve, hay fuego, hay deseo, allí donde me recreo, donde nos llevó la imaginación, donde nos llevó la imaginación. Bravo, Rogelio, bravo. Bravísimo, Fantástico. Rogelio. Qué bonita. Qué bonita esa canción tan bonita dos anos 90, mítica, dos hermanos aqueles, bueno, en fin. Pois chegamos a Ecuador, Correcto. Chegamos ahora mismo. Xa saliron 10 participantes aquí, quedan os outros 10, eh? Tachán, tachán. Casi nada, casi nada. Casi nada. Así que vamos lle dar caña e seguir escoitando, sí, señor. Pois a seguinte participante chámase Carla Rodríguez e vainos a cantar pois unha canción que se chama Riptide de Vance Joy. Un Díxeno ben. aplauso para Carla. Díxeno ben, Carliña. Carla, mira teus fans aí. Carla que veu de pícara, acórdaste, veu de infantil, logo de Carla, juvenil. Con cantos anos empezache a cantar no karaoke? 12. Eu Por aí. acórdome de ti de nena. Ou incluso menos, non o sei. Sí. E xa feita unha moza. Forte aplauso para ti, Lauriña. Dalle todo. Carla, Carla. Moitas Laura é súa irmá. gracias. Muchísimas gracias. Moi ben, a verdad. Moi Eu ben. imagino que te divirtirías moitísimo, non? Bastante. Que é unha das cousas principales, a pesar de poñerse no escenario, disfrutar da canción, entonala ben, Pero a posta en escena. Divertirse, Exactamente. divertirse é superimportante E neste contaxialo a karaoke. todo o mundo. Claro que sí. Un aplauso moi forte. Moitas gracias a todos, en especial aos meus amigos, á miña familia e á miña parexa que están todos mirando aquí. Sempre veñen a apoiarme. Solo me queda decir eso. Moitas gracias, quérovos. Moitas gracias a ti, miña nena. E sigue así de graciosa e pasando ben na vida, que hai que disfrutar e reírse. Gracias, mi niña, gracias. Bueno, xurado. Chicas do xurado. Por favor, xurado. Con esa voz así, Es que a min non me estaban metécheme un escoitando, susto e todo, non, que non querían escoitarme, entonces. Que tal vamos? Vamos ben? Está difícil, eh? Pois eu dígoche unha cousa, menos mal que teño que estar aquí encima do escenario, que si teño que estar aí non iría tan ben. Uf, non sei eu, non sei eu. A É verdad difícil, eh? É moi que difícil. O noso papel é moito máis fácil que o deles. Ai, sí, eu prefiro estar aquí Totalmente. que aí abaixo, dicindo aquel cantou ben, afinou, non afinou. Uf, que agobio, por Dios. Decirvos a todos ou recordarvos a todos Sí. que este ano no karaoke teremos tres premios, primeiro, segundo e terceiro, coma a todos os anos, pero temos unha novedade. Exacto, a novedade que vai ser o premio á mellor caracterización, posta en escena, como lle queirades chamar. Vai haber un premio a maiores este ano. Exactamente. Entonces, nos animamos que para seguintes anos que seguramente se siga facendo o karaoke. Que veña alguén disfrazado a que baile, esas cousas. Que... Sí, esas cousas que che gustan a ti. Esas. Sí, tía. Esas. Pois seguimos. O seguinte participante chámase Cristian Gómez e vainos a interpretar unha canción que se chama Soldado e Trincheiras. Un Forte aplauso para Cristian. Cristian. Aí o tes, todo para ti, Cris. Caminando por el campo, entre flores vi que había una carta ensangrentada de 40 años hacía. Era de un paracaidista de la octava compañía que a su madre le escribía, y la carta así decía: Madre, anoche en las trincheras, entre el fuego y la metralla, y al enemigo correr, la noche estaba cerrada, apunté con mi fusil al tiempo que disparaba, y una luz iluminó el rostro que yo mataba. Era mi amigo José, compañero de la escuela, con quien tanto yo jugué a soldados y a trincheras. Ahora el juego era verdad y a mi amigo ya lo entierran. Madre, yo quiero morir, ya estoy harto de esta guerra, y si te vuelvo a escribir, tal vez lo haga desde el cielo, donde encontraré a José y jugaremos de nuevo Dos claveles en el agua no se pueden marchitar. Dos amigos que se quieren no se pueden olvidar. Si mi sangre fuera tinta y mi corazón tintero, con la sangre de mis venas te escribiría te quiero. Moitas grazas, moitas grazas. Moi ben, moi Bravísima ben. interpretación, Increíble. Cristian. Sí. Qué bonita, tío, de verdad. Púxome os pelos como escarpias, a Mira, verdad. esta canción eu había moitísimos anos que non a Eu tamén, escoitaba. fai, pero moito, eh? E a verdade é que me recordou moitas cousas de cando eu escoitaba esta canción. A Qué verdad, bonito, sí. impresionante. Además cantou una sin letra, o sea, impresionante. foi como unha mini actuación dentro do karaoke. Vamos a seguir Pois sí. ca seguinte participante. O seu nome é Lucía Tellado. E vai cantar unha canción de Jesse Jane, Corre, corre, fuxe, donde corre estás? ti. A mí non me estreses, eso de correr non vai Verdad? para Non, mí. no, eso é o meu. Nada. Manojo de nervios. Lucía Tellado, forte aplauso para ela. Hola, Lucía. Lucía seguro que non ven nada, nada nerviosa, non? No. Nada de Non nada. ven correndo nin nada, como Nada. dice a canción, Hola, tranquiliña así que forte aplauso, hombre. Un aplauso para Lucía. Locos ya me lo sé. Así que corre, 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 corazón. De los dos tú siempre fuiste el más veloz. Toma todo lo que quieras, pero vete ya. Que mis lágrimas jamás te voy a dar. Han sido tantas despedidas que me dan. Dedicarte un verso más está de más. Así que corre como siempre, que no iré detrás. Lo has hecho ya y la verdad me da igual. Lo has hecho ya y la verdad me da igual. Lo has hecho ya, pero al final me da igual. Guau. A ver, Lucía. Moitas gracias. Isto é unha pouca de trampa. Que bonito. Canto lle pagache a todos os fans que trouxeche esta noite? Canto, que vas invitar a pizza Non despois? Canto che costou todo esto? Eu xuro que non paguei nada, eh? Foron eles que quixeron apoiarme. Así me gusta, así me gusta. É o perfecto, claro Un que sí. aplauso para... Chao. Ese apoio de sus fans incondicionales, claro. Ai, que chulo. Pois ahora unha persona que vén dende Xove, que se chama Brenda Suárez. E vainos a interpretar Aleluya. Un aplauso para Brenda. Forte aplauso, Brenda. Moi boas noites. Todo o escenario para aquí e todo o público. Padre, yo te quiero amar y tocar tu corazón, rendirme a tus pies, oh mi Señor. Quiero estar cerca de ti y adorarte con todo mi ser, rendirte toda gloria. Aleluya, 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 aleluya. Gracias. Moi ben, Brenda, moi ben, Brenda. Que sí, que sí. Faime así. Que sí, que estuvo moi ben, hombre. Outra que tamén viña moi nerviosa, non sei. É que non sei que pasa, non sei que pasa, Eu sei que esta xente impón. Esta xente. Pom, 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 pom. Pero mira, que impoñen, si tú cando te pos aquí, che poñen a letra aí, entre E non miras máis este palo. fume que bota o súper ese de aí de arriba. E as luces alí, que non che deixan as ver. luces que eu póñome aquí e xúrovos que parece que estou sola, porque non vexo Tú como nada. estuveras na casa, as na túa lentillas téñoas casa. postas, eh. Eso sí. Pero non se ve nada. Pois vainas graduando, mira, mira como se ven ahora, Que me carai. encendes a luz pa que O vexa súper aí, algo. pa que dixo, non ves, toma luces. Mira que guapos e guapas todas, cago en diola. Un aplauso pa vos, home. Cachín diez. Pois outro home. Outro máis. Un cantante melódico, donde lo xaxa. Chámase José Manuel Carreño. E vai cantar? Léelo tú? Si entendera a túa letra, ao mellor o podía ler. Pois digo eu, A dónde voy sin ti, de Francisco. Forte Un aplauso para José Manuel. Como una luna sin cielo, como un viajero sin camino, voy sin saber dónde ir. Desde que tú ya no estás conmigo, era tan fácil dejarme, cambiar de golpe nuestro destino. Era tan fácil vivir con alguien nuevo puesto en mi sitio, y yo no tengo estrella que seguir, no encuentro un hombro en que llorar. ¿A dónde, amor? ¿A dónde voy sin ti? Sin unos sueños que buscar, sin unos labios que besar. ¿A dónde, amor? ¿A dónde voy sin ti? Como una nave sin rumbo, como un velero sin camino, voy sin saber dónde ir. Desde que tú ya no estás conmigo, y hoy no tengo estrella que seguir, no encuentro un hombro en que llorar. ¿A dónde, amor? ¿A dónde voy sin ti? Yo. ¿A dónde, amor? ¿A dónde voy sin ti? Sin unos labios que besar, sin sueños nuevos que vivir. ¿A dónde, amor? ¿A dónde voy sin ti? Gracias. Bravo, bravísimo, bravísimo, Bravísimo. José. Qué bonito, qué gusto, qué delicadeza, qué tacto, de verdad, encantoume, eh? Moi ben, maestro, moi ben. Pois seguimos. Pois sí. Vais acabando, esto está empezando a dar Home, unha pouquiña bueno, de a ver, pena. quedan aínda 4, 4, 1, 2, 3, 4... 5. 5. Pero esto acábase. Sí. Bueno, tranquila, tranquila, que aínda hai máis. No se vayan todavía, unha e máis, recuerdas? Bueno, pois entonces presentamos ao seguinte participante. Veña, Loguiño. O seguinte participante chámase Modesto Pernas. E vai cantar unha canción de Luis Lucía, perdón, que se chama Hermano. Un aplauso para Un aplauso Modesto. moi grande para Modesto, claro que sí. Que xa hai tempo que non viña e retomou o volver aquí a estar con nós é de agradecer, claro que sí, Modesto. Hai xa 4 ou 5 anos que non te víamos por Encantados aquí. de volverte a ver. Por suposto. Eu preguntaba todos os anos, e logo Modesto? Non veu Modesto. E logo Modesto? E a filla viña, e el non, e dicía, pois fáltame Eu dicía, algo aquí. logo Son moi modesto eu. Deixámonos Veña logo, con Modesto. Modesto. Un Forte gran aplauso para el. De la calle chiquitito, mi padre te recogió. Igual que si fuera su hijo, mis apellidos te dio. Creciste a la vera mía, lo mismito que un hermano. Pero tu impulso dañino, me hizo de que fueras malo. Hermano, ¿por qué me robaste lo que más quería? Hermano, y como un chiquillo me haces llorar. Hermano, no sabes la pena que siento en el alma, que pienso que un día el Rey de los cielos te perdonará. A pesar de tus maldades, todo te lo perdoné. Ofreciéndote mi casa, puse en ti mi buena fe. Pero tú que no podías portarte como un cristiano, no quisiste respetarme, ni a la mujer de tu hermano. Hermano, ¿por qué me robaste lo que más quería? Hermano, y como un chiquillo me haces llorar. Hermano, no sabes la pena que siento en el alma, que pienso que un día el Rey de los cielos te perdonará. Gracias, Burela. Sí. Bravísimo, Ole, Modesto. Jolín, que ben, eh? Pa estar 3 ou 4 anos sin subir aquí ao escenario, fixo como si non pasara nada, como estuvera outro día. Modesto, moitas gracias. Pois ahora mira, da casta lle ven ao galgo, non suelen decir. Porque vai subir a súa filla. Sí, hombre. Maribel. Maribel Pernas. Ai, tú coñécela, claro que sí. Que vai pasar, pois, da copla que se chama a canción Mariñeiro de Luces de A Pantoja. Exactamente. Forte aplauso. Un aplauso para Maribel Pernas. Claro que sí. Venga, ánimo. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía. Me dejó aquella tarde agitando el pañuelo, sentada en la orilla. Con alma de fuego y espalda morena, se quedó tu velero perdido en los mares, varado en la arena. Olvidaste que yo, gaviota de luna, te estaba esperando y te fuiste meciendo entre olas de plata, cantando, cantando. Te embriagó aquella tarde el aroma del mar. Olvidaste que yo, golondrina del aire, te estaba esperando. Te llevaste conmigo mis últimos besos, mis últimos años. Te embriagó aquella tarde el olor de azahar. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía. Me dejó tu mirada de fuego encendido, clavada en la mía. Marinero de luces, de sol y de sombra, de mar y de olivo, te quedó tu silencio de rojo y arena, clavado en el mío. Olvidaste que yo, gaviota de luna, te estaba esperando y te fuiste meciendo entre olas de plata, cantando, cantando. Te embriagó aquella tarde el aroma del mar. Olvidaste que yo, golondrina del aire, te estaba esperando. Te llevaste conmigo mis últimos besos, mis últimos años. Te embriagó aquella tarde el olor de azahar. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía. Ole, ole, moi ben, Maribel, claro que sí. Super. Por que nos apagas os micros? Non sei, tenme castigado, creo que son eu. Dice, vou apagar o micro, Raúl, porque fala moito. No, o meu tamén mo apagou, eh? Sí, que lo sepas. Amor. Eso non se fai, eh? Que a nós gústanos falar moito, a todas as estamos horas. dicindo algo, estamos oindo, tío. Sí, non protestes, non protestes. Non protestes tú. Esto xa é como un show da tele, eh? O de sonido dicindo cala a boca. Aquí. Ai, en fin, mira. Outro máis. Ahora xa van tres rapaces para acabar e rematar a noite. Rematamos con homes? Sí. Increíble. Non Bueno, me lo puedo mira, creer. estuvo aí mixto, primeros unhos, logo os outros. O seguinte participante chámase Ángel Polín. Ángel Polín. Polín. E vai cantar unha canción de Fuxen os Ventos que se chama O Carro. Forte aplauso para Ángel. Outro que vai cantar en galego. Sí. Encantado, señor Ángel. Para ti o escenario, eh? Outro aplauso, por favor. Temos que pedirlle ás empresas que fagan máis karaoke en galego, que non temos karaoke en galego pa cantar. Aí está, aí está. Moi ben, así me reivindicativo. gusta. Non canta na chan ninguén, por eso meu carro canta, canto se vexo tamén, que a señal de me espanta. Non canta na chan ninguén, por eso meu carro canta, canta se vexo tamén, que a señal de me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, E aunque a pegada xalloso, faise o arrechonchío, non canta na chan ninguén. Por eso meu carro canta, canta o sexo tamén, que as señas dame me espanta, que o meu carro é cernadura, sabe se carballo e freixo, que a fermo a súa feitura, que lixereza do eixo, as cousas vanse aledando, onde o meu carro casa, carreta merva pa grando, traeme a colleita para casa, non canta na chan ninguén. Por eso meu carro canta, canta o serexo tamén, que as señas dame me espanta, non canta na chan ninguén. Por eso meu carro canta, canta o serexo tamén, que as señas dame de espanta. Grazas. Moi ben, Ángel. Outro con canción galega, por suposto, o mesmo que decía el. Que che pasa a ti? Nada, que vin así escapao. Escapeime e volvín. E digo, ostra, que me vai chamar xa. Si eu dixera algo. Que guapiña vou ser, que hasta vou calar a boca. Aujiña, aujiña. Pois ahora ven outro chico que se chama Luis Vázquez e vainos cantar unha canción moi coñecida. A mi manera. De Franci. Frank Sinatra. Moi ben. Un aplauso. Forte aplauso para Luis. Luis. Se acerca ya, lo esperaré serenamente. Ya ves, he sido así, te lo diré sinceramente. Viví la intensidad sin conocer jamás frontera. Jugué sin descansar a mi manera. Jamás viví un amor que para mí fuera importante. Corté solo una flor y lo mejor de cada instante. Viajé y disfruté, no sé si más que otro cualquiera. Si bien todo ello fue a mi manera. Tal vez lloré, tal vez reí, tal vez gané o tal vez perdí. Ahora sé que fui feliz, que si lloré también amé. Puedo seguir hasta el final a mi manera. Quizás también dudé Cuando yo más me divertía. Quizás yo desprecié aquello que no comprendía. Hoy sé que firme fui y que afronté ser como era, y así logré vivir a mi manera. Porque sabrás que un hombre al fin conocerás por su vivir. No hay por qué hablar ni qué decir, ni recordar, ni hay que fingir. Puedo llegar hasta el final a mi manera. A mi manera. Moi ben, moi ben. Oi. A ver, non lle botas a bronca, que eu sei por qué é. Ben, vouche dicir que é. Venche dicir, sabes por que fai esto? Contenta me tienes, eh? Contenta me tienes. Nosotros. E non E non miro falábamos. po ceo, non é un angeliño do ceo, eh? Mira, sabes que pasa? Que Sí, que pasa? hai unhas interferencias por Que culpa... Pero é o teu micro, que apago o teu, que No, deixo que o meu. O xa, meu pero micro non é que ten pa os ningún dous, é pa os problema. dous. De feito, óese de maravilla. Mira, os autos de choque, a tómbola, non sei que, non sei canto fan unhas interferencias extraespaciales, entón veñen pa aquí pa o karaoke e cortas o micro. O teu. Tamén. Pois que corte o teu. O Bueno, meu vale, ala, lo pois dejas. Lo corta o dejas. meu. Pois non vamos calar a boca igual, eh? Non te lo pierdas. Bueno, ves, xa pasou, amiga. Pero nin que nos fixera falta micro para salir do apuro, Xa che non? digo, amiga, xa che digo. Guau. Oye, chegamos ao final, ao derradeiro, O último. ao derradeiro O da Ringleira. último? Sí, o último, No, sí. no quiero. Yes. Yo quiero más. Dices el Más. último cantador, el último cantador de karaoke. Pois no, non quería que se acabara Eu xa. tampouco, pero non te preocupes, que logo vai deliberar o xurado, que vai ter un papelón aí da leche. E ao mellor cantamos tú máis eu, ou non? No, eu non a ver, non las Se me va a rajar empecemos ahora. todos os Se me días va a é rajar igual. ahora a mí, veña, Eu non hombre. vou cantar, vas cantar Un dueto ti. de amor. Tú, que a ti che encanta. Mira, el año pasado cantamos La De Bella e la amor, Bestia. de amor, que sí. foi unha emoción, non vexas tú. E quen era a bella? Hombre, tú. Tú, por supuesto, No, non? tú, Ah. tota. Bueno, o último, veña, o derradeiro. El é Salvador Óscar. E vai cantar unha canción de Nino Bravo. Libre. Libre como el viento. Aí Un ven, aplauso Salvador. para Salvador. Ademais, este é novo. Este nunca o vin cantando aquí, eh? Novo, Hola, novo. buenas. Noviño, aí está, bueno. Es la primera vez que vengo a cantar y llegué por los pelitos. Xa o sei que fuches un apuntado de última hora, así que Bueno, todo este público para os doy ti. las gracias por haber llegado hasta el final, a ver si no os decepciono. Forte aplauso, por favor. Tiene casi 20 años y ya está cansado de soñar. Pero tras la frontera está su hogar, su mundo y su ciudad. Piensa que la alambrada solo es un trozo de metal, algo que nunca puede detener sus ansias de volar. Libre, Libre como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar. Libre como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Con su amor por bandera se marchó cantando una canción. Marchaba tan feliz que no escuchó la voz que le llamó. Y tendido en el suelo se quedó, sonriendo y sin hablar. Sobre su pecho flores carmesí brotaban sin cesar. Libre como el sol cuando amanece, yo soy libre como el mar. Libre como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar. Libre como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Libre como el sol cuando amanece, yo soy libre como el mar. Libre como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar. Libre como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Muchas gracias, gracias. Gracias. Moi ben, Salvador. Moitísimas gracias por participar, aínda que chegando no último momento, alargamos todo un pouquiño para que a él tamén lle dera tempo a chegar a tempo. Nada, con esto acabouse pero onde me vai este xa? Miedito me dá o conto. Bueno, con esto acabouse. Vamos a recibir o xurado no escenario para que entren para os camerinos, para que se poñan a deliberar. Pero hai unha persona do xurado que o ano pasado me prometeu que este ano iba a cantar. Sí, pero teño un problema de cuerdas vocales. Ten un problema de cuerdas vocales. Po ano. Po ano. Po ano. No. Aquí, eso de cando se prometen as cousas hai que cumplilas. Pois primeiro vou valorar. Por lo menos, aínda que seña o cumpleaños feliz, pero cántanolo, cántanolo. Non, vou cantar agora. No vai cantar cando volvas, cando volvas. Vale, un aplauso para eles. Difícil ou tédelo xa clariño? Bueno, dicen bueno. Pois bueno, pero eu sigo aquí sola. Eu, unha que non me quixo cantar, o xurado que se me escaqueou e naide que quixo opinar nada, e Raúl que tampouco non o teño, non? Raúl? Hola. Ai, ai. Super, que me deixaches sin luz. Super? Aquí. Primeiro sin micro, ahora sin... Pero que é esto? Mi madre miedito me dá. Déixovos con Raúl. Bebí, fumé, me enamoré, metí la pata, metí el pie, me di dos palos, medité, me di el abrazo y el café, me dio un dolor de no sé qué, busqué la causa en internet. Dice que voy a morirme de algo que no es de la risa. Cuando me vaya que no me lloren, compren vino, no quiero flores. Si me voy a morir de una vez, na, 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 no me merezco la risa. Y mis amigos que no me lloren, compren vino, no quiero flores. Si me voy a morir solamente una vez, yo me merezco la fiesta. Yo me merezco la fiesta. Que A fiesta que peliculero temos é, en que Burela. peliculero é, como En lle Burela, gusta. con toda Pero esta xente cambiouche o pelo de esta color. xente por aí. Que che pasou no pelo? Claro que sí, hombre. Ey, tocayo. Hey. Se fue el tren, varios tropiezos en el camino, pero me fue bien. Viví, cumplí con mi destino, fui lo que soñé. No me despido, mis amigos, yo vuelvo otra vez. Oh, yeah. Porque la gente buena no se entierra, se siembra. Nuestro contrato es un contrato de renta. Yo no me duermo, solo tomo la siesta. Así reposan los ojos y el alma despierta. ¡Vámonos! Cuando me vaya que no me lloren, compren vino, no quiero flores. Caminao y a mí no me han contado, yo me merezco la fiesta. Y a mis amigos que no me lloren, compren vino, no traigan flores. Si me voy a morir solamente una vez, la fiesta que me voy a pegar esta noche, yo me merezco la fiesta. Nuestro contrato es un contrato de renta. La gente buena no se siembra, se siembra. La gente buena, la gente no, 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 no me lloren. Compren vino, no traigan flores. Con todo lo caminao y a mí no me han contado, yo me merezco la fiesta. Y a mis amigos que no me lloren, compren vino, no traigan flores. Si me voy a morir solamente una vez, yo me merezco la fiesta. Yo me merezco la fiesta. Anda, a festear por ella, a pasarlo bien, hombre. Ah, qué caray. Pero ti moi sinvergüenza eres. Mire, esa carrerita que me pegué aí costoume. Logo vin sin aire. Ai, Pero bueno, ti hai que pasalo ben, que é a festa de Burela. Pero, pódese saber... Que pódese saber? Ole! Pódese saber... Cuidado que mancho. Que che pasou no pelo? Sí. Pero, Tolei aí, pero púxeme... cambiouche de color. Mira, sí. Caeume un bote de lexía encima da cabeza. A verdad? Fun coller a laca e equivoqueime, botei aí, non sei se era disolvente ou algo, menos mal que non me caeu o pelo. Eso pásache por ir... Bueno, o que quero é que o pasedes ben, eh? Hai que reírse, ser felices, disfrutar e Vou aínda que ver eu non cante ben, nin a xente vou cante ver ben. se o xurado xa está listo. Vainos mirar, que lles vou contar un conto aquí. Un conto? Chino. Mi madre, tedes boa paciencia, O que filliño. digo é o que vos queda. O que digo, que hai que pasalo ben, que o importante é participar. Agradecer a todos os participantes que cada ano se superan máis, se veñen con mellor actuación, posta en escena, que os nervios non valen pa nada. A que non? Non valen para nada. E o que os nervios o que terán ahora é o xurado que a ver o que decide. A ver como se vai enfrentar a estas notas que teñen que dar. Esto me gustou, aquelo non me gustou, pois a min este sí. Onte estuveron moi fácil, a verdad, que entre os picos non hubo moita complicación. Enseguida chegaron a unha puntuación cada un máis ou menos similar. Pero hoxe,. Como vai a cousa? Como vai a cousa, Elia? Ai, a cousa. Promete, non? Non poido decir como vai, non poido decir. No, promete. Poido decir que están a berros tendidos alí. Madre Aquí non da se oen os berros. Uf. Pois, Que boten laca. Eu entrei aí e a verdad non sei se foi o fume ese da laca que deixache Non aí sei que dentro foi, pero ou que foi. hai tela, non, mariñeira? Las tienen moradas. Moradas hai aí dentro. E que logo, que facemos mentres? Que... Pero contache xa o que ibas a contar? Sí, xa lles contei un conto aí, escoitaron, Pois... son máis majos, escoitan o que lles digo, que non ten sentido ningún, Non pero lles bueno. quedou outra tampouco, sabíalo, non? Que queredes que fagamos ahora? Que cantemos Que cante algo outra con canción, vosotros? Raúl, non? Que queredes? Que nos cante outra no, canción. No, por favor, comigo, no, por favor, no, mira, escoita. Sorpréndeme Tú máis como eu con esta. somos, aparte de un dueto presentando, somos un dueto de canciones de amor. De amor. De amor. De amor. De amor. Es que sí, hombre, que sí. Super, una cancioncita así chula. A ver, a mí non me líes nestas cousas, bueno, eh? Pero vas a cantar comigo, porque sempre fas igual. Eu faigo os coros, vale? Como Tú sempre. Canta, tú canta, que eu non sei cantar. Vale, eu che, déixome eso dos levar coros. por ti. Veña. Coros xa. Sorpréndeme, sorpréndeme. Te va a sorprender él, ya verás tú. Si te va a gustar. Es una canción ochentera, noventera, por ahí. Te va a A min encantar. esas modernidades... Venga. Pónmela otra vez, San. Outra vez? San. San, san, san. Miedito. A ver si queren, a ver si queren. Ahora non me vayas cortar o micro, eh? Ou córtamo pa que cante ela. A ver. Un, dos, un, dos, tres. No, non vai. A ver, quero saber eu que canción vai ser, que non é o Sorpresa. millor. Mi madre. É unha sorpresa por tu mira, mira, está aí ya. Yo no te pido la luna, mi Yo no te pido la luna. madre. Pero para que me meterei eu nestes fregaos, Dios mío. Pero por lo menos tú avísame, eu preparo unha canción, estas cousas. Aquí sin avisar. Pero te Saberás gusta, tú a letra, gústache. porque eu non a sei, eh? Pois tú le como faigo eu, que tampouco a sei. Pero cas lentillas estas non vexo moi ben tampouco, Non eh? te oigo nada. Que cas lentillas non vexo. Mira, aí vai. Esta música é a que nunca sabe naide que facer. Tú baila, baila e listo. Quiero envolverme en tus brazos, que no quede entre tú y yo el espacio. Oh, el sabor de tu boca, llenarme con todo tu aroma. Ser confidente y saber por dentro quién eres tú. Como un tatuaje vivo, impregnarme en tu ser, no borrarme de ti. Nah, yo no te pido la luna, tan solo quiero amarte. Quiero ser esa locura que vibra muy dentro de ti. Nah, yo no te pido la luna, solo te pido el momento de desatarme esta piel y robarte esa estrella que vemos tú y yo al hacer el amor. Ah. No te vayas, no. Conocer todos tus sentimientos. Ah, los cuerpos entrelazados, esperar todos los inviernos. Bésame y en mis labios hallarás calor. Siénteme, frágil y de papel, como tiemblo por ti. Ah, yo no te pido la luna, tan solo quiero amarte. Quiero ser esa locura que vibra muy dentro de ti. Ah, yo no te pido la luna, solo te pido el momento. Sacar esa piel y robar esa estrella que vemos tú y yo al hacer el amor. Ah, yo no te pido la luna, na, solo quiero tenerte muy cerca, na, na. Yo no te pido la luna, ja, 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 solo quiero entregarme para ti siempre. Na, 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 ayúdame. Na, na, na. Oh, Na, na, na. Arriba esas palmas. Yo te pido la luna, tan solo quiero amarte. Esa vale esta locura que viva muy dentro de ti. Ah, yo no te pido la luna, solo te pido el momento de desatar esa piel y robarme esa estrella que tenemos tú y yo al hacer el amor. Ah. ¡Eh, viva! ¡Conseguímolo! Oh, qué sorpresón! Qué así me gusta ter palabra. Impresionante, cando de repente o público volveuse todo, digo, que pasou? Que rompín? Era ela. Ven pa aquí, non te vayas, non te vayas. Non, Moi ben. Non te vayas. Vanessa, a verdade é que cando un ten palabra ten que cumplir sempre ca súa palabra. Vane. Así me gusta. Forte aplauso, por favor. Xa está deliberado todo. Xa sabemos. Xa saben, xa. Moi ben, pois Jo, entonces que alegría, gracias, Vane, eh. Levamos 3 ou 4 anos pedindo e ao final Vedes como as cousas sí que sorpresa. E saleu dela, eh. Despois a xente, sabes que pasa? Dicen, eso tiñadelo preparado. No. Aquelo tiñadelo preparado. Para nada, ademais tiñamos que haber cantado esta canción outro ano para que ela, porque mira, veuse arriba, dixo, hostia, como me gusta, xa o estou imaginando. Ah. Estaba unha cantar, veña, dame un micro. A que sí? Foi así seguro. Vamos Bueno, xurado. a recibir entonces ao xurado. Chicas, chicos, Chicas. Toñi, Vanessa, Chus. Iria. Estáis todos xa aí. Todas. Qué Vale. pasada. Sí, por suposto, claro que sí. Ah, cha, cha, chan, xa mo quitou. Bueno, vou pedir un favor. Señor Alfredo, por favor, si pode subir a entregar os premios. Belén, chámante tamén por aquí. Un forte aplauso para eles. Un aplauso. Para Belén, da Comisión de Festas, e para o noso alcalde, Alfredo Llano. Ai, que A ver, déxame ver un poquiño solo. Non me vou chivar, de verdad, xúrocho. Si non sabes ler, pa que queres ler? Pois mira, cadro con eles tamén. Chapó, chapó. Bueno, un Tercer redoble. premio, Que tercer empezamos? premio. Espera, que digamos? Que dicimos primeiro? Tercer premio. Tercer premio, vale? Tercer premio. E a caracterización antes do primeiro. Exactamente. Sí, veña, vai, perfecto. Pois tercer premio deste concurso de adultos de 2023 das festas de Burela É é para Laura Míguez. Pa, pa, ra, ra, cha, chu, chu, chu. Ole, Laura, enhoraboa. Gracias a ti, hombre, esa puesta en escena encantoume. Estupendo, guapa. Home. Segundo premio. Ta, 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 chan. Super. É para o descoñecido, Salvador, Salvador Óscar. Moi ben. Chegar encher, eh? Chegar encher, non ves? Noraboa, Óscar. Con esto quedas comprometido a seguir vindo ao karaoke de Burela, eh? Por supostísimo. Aparte de cantar moi ben. Ta, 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 chan, ta, chan. Primer premio. No. Sí, non primeiro o outro. Premio de Vale. caracterización primeiro. Pois a novedade do concurso de karaoke deste ano. Premio á mellor caracterización ou mellor posta en escena. Primeiro caracterización, e despois deixamos o primeiro o para primeiro para o último. final, sí. Facémoslles traballar Caracterización, doble. a ver, eu diría máis ben posta en escena, porque ningún se disfrazou, nin foi así como caracterizado, nin se puxo, non me mires de arriba A abaixo ver, que eu tampouco ningún o fixen. se disfrazou. Non. Perdona? Eu diría máis ben que foi Perdona? a posta en escena, que eu non conto, hombre, que eu non Ah, conto, no, a mí non me vale, mires. Perdona, perdona. A ver como quito esto do pelo, madre mía, A mí non me las cuentes. A ver, quen é? Quen é? Premio á mellor caracterización Posta en escena para para Puchina. Ai, que se me vai ir, menos mal que non se foi. Viches, víchelo. Poche, poche, poche. É que o vive, o vive. Eric Puchi. Noraboa, Puchina, por ter esa simpatía, ese derroche de arte aquí no escenario e disfrutar todos con el, verdad? Pois sí, a verdad Uf. é que ahora que temos unha nova modalidade, E mola. Pois para que o ano que vén a xente se atreva máis a disfrazarse, a caracterizar, Por favor. A non ter vergonza ningunha. Que non seña o único que vén disfrazado eu, que se pon aí coas pintas como se pon. As pintas, claro. aí Así as logo pintas. montamos un show, nos vamos por aí de festa. Eu apúntome. Pois chegamos ao remate, O remate premio, de todo, uf. o primer premio deste Primer ano premio. karaoke. Dios, unhos redobles Festas aí. de Burela 2023. Donde xa vamos a arrancar para parará, pa, pa. Una, dos. ¡Adela! Ese primer premio para ti. Con esa canción galega que nos gustou moito, defendendo a coraxe das mulleres. Esa V de victoria. Bueno, que Ahora pena. vamos lles facer a putada aos supers tamén, porque os supers Hombre, o super e o mini super son tócannos a as bomba. narices. E ahora facémoslles a putada. Carai, que dixo Pero aí? esa voz en off, como ten as narices, Nen se de che ocurra. Nin se che ocurra, nin se che ocurra. Pois Si vamos sí, dicir sí algo que se me bon, ocurra. home. Pa unha vez que íbamos a decir algo bon. Que lles pedimos un aplauso, por favor, ao equipo de sonido, que todos os anos nos fai que esto seña unha pasada. Por aguantar as nosas bromas, que non é pouco, eh? E para despedir ahora o karaoke, vamos a poñer outra vez a canción da nosa gañadora para que a interprete. Sí. E desexarvos a todos unhas felices festas, por suposto. A disfrutar, a E ser hasta o ano que felices vén, nosotros. E deixámosvos con Adela de novo. Gracias, chicos. Un fuerte aplauso para todos. Gracias. Mola, Alfredo? Logo te la paso. Gracias, gracias. Gracias a todos. E non vos vaiades, E felices hombre, festas. que o ano que vén aínda hai máis. Concho. Que logo vos atascades nas portas, esperade, ide a con xeito. Gracias. Juanpa. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar. Infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mar. Ca esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro, que esquece o desterro e o medo a loitar. Gracias. Cando as marcas se gravan a ferro e a dor e a xenreira non deixan sorrir, as penurias. Se calma o ruído da raiva ca forza que queima na gorxa ao berrar. Queremos curar a fendedura, olvidar a tristura e voltar comezar. Vamos! Mais aínda seguimos aquí. Bravísima! Bravo, Adela, bravo. Gracias, felices festas, a pasalo ben. Norabiao, gracias a ti, Un hombre, biquiño a gracias a ti. todos e vémonos para o ano que vén. Felices festas. Eso, vémonos polos bares, polos chiringuitos, na Noria, no Noria no, outro ese que fai así churrurún chun chun. Ese. E nada, gracias a todos, hasta o ano que vén. E Raúl e Elia, despídense e vanse pa festa.